Un 16 de agosto normal en Vilagarcía, este sería o ambiente que nos atoparíamos. Rúas cheas de xente, camións de bombeiros e sobre todo auga, moita auga, tanto nas rúas como nos balcóns. Pero a imaxe deste ano foi completamente diferente, con xente transitando con normalidade polas rúas. A veciñanza de Vilagarcía bota de menos a súa gran celebración. Si se celebrara la fiesta del agua, esto ayer ya estaría lleno de gente, de chavales preparándose para hoy. Pues estaría pingando y, bueno, gritando: "Agua, aquí no llega, no llega" y Estaría de fiesta, depende de lo que aguantara el cuerpo, si podría haber ido a dormir o no, y pensando en bajar, no sé qué hora es ahora mismo, pero a la fiesta del agua. Hombre, acompañando al santo a la ermita, ahí esperando a que nos tiren agua de todos los balcones. Pues la fiesta del agua de verdad. Pues ahora subiendo de la iglesia hacia San Roque, cantando, bailando y poca cosa más, disfrutando hasta las 3 de la tarde. E que tanto pros vilagarciáns como para as miles de persoas que cada ano visitan Vilagarcía para mollarse, o día de hoxe sen festa foi moi complicado. Ay, muy triste, muy triste. Es que estamos acostumbrados a ella. Son muchos años disfrutándola y ya van dos que no la hemos podido disfrutar y se echa mucho de menos. Fatal, fatal, una pena absoluta pasear por aquí y ver esto. Pois é un pouco raro, a verdade, pero bueno, é o que hai, entendo que polo COVID, pois tenemos que aguantarnos. A pesar da ausencia dos pratos fortes de San Roque, como a auga ou o combate naval, as festas inclúen unha ampla oferta cultural. Aínda así, a situación actual dificulta que a xente goce como noutras ocasións. Pois non me estou enterando moito, a verdade, pero polo que sei están facendo algún concerto, pero pouco máis. Fatal, sobre todo para los niños, porque no hay, hay el Festa Clown, pero no tienen ni atracciones, no tienen verbenas. Para mí muy tristes, o sea, no siento el ambiente de fiesta como otros años. En lugar dos bombeiros, foron os pasacalles os que animaron as rúas de Vilagarcía. En plena celebración do Festiclown, a vila contou hoxe coas actuacións de Son do Lilá, Troula Animación e a Fundación Chiminiagua.